Que tal, como están? Benvidos. Xa hai meses que se viña falando do Grupo Área Santiago e hoxe por fin quedou constituído formalmente. Esta mañá producíase o acto de sinatura do convenio que vai dotar a esta entidade de personalidade xurídica propia. Os 16 concellos que forman este grupo, con Santiago á cabeza, van tratar a partir de agora de facer iniciativas turísticas conxuntas. Os alcaldes e edís dos 16 concellos que forman parte do Grupo Área Santiago reuníronse esta mañá no Pazo de Raxoi para facer realidade por escrito a constitución da entidade. No acordo entran, ademais de Santiago, a Estrada, Arzúa, Boqueixón, Lalín, Melide, Padrón, Oroso, O Pino, Rois, Silleda, Touro, Trazo, Valdodubra, Vedra e Vila de Cruces, que suman en total máis de 200.000 habitantes. De momento serán estes os municipios que colaboren entre sí para dar a coñecer os seus recursos turísticos de forma conxunta, aínda que o alcalde compostelán deixa a porta aberta. Iniciamos unha promoción que espero que ao longo dos vindeiros anos poida non somente incrementarse na súa intensidade, sino tamén, estou seguro, incrementarse no número de concellos, posto que queda aberta a integración de máis concellos da contorna de Santiago neste proxecto conxunto que conforma a Área Santiago. O presidente da Deputación da Coruña, Diego Calvo, que tamén participou no acto de sinatura, mostrou o seu optimismo coa idea de que os concellos da área de influencia de Santiago xunten as súas forzas para potenciar o seu turismo. Nós queremos que calquer proxecto de colaboración entre concellos para realizar calquera labor é sempre boa e sempre apoiamos, non? Dende logo, empezar polo sector turístico, como hai xa meses que le van traballando, nos principio unha boa opción, e nos comprometimos en todo momento a axudar nos diferentes proxectos que teñan, non? Estamos ás pensas agora, xa constituídos formalmente, xa se pode facer, digamos, cunha colaboración co novo ente. Antes tiñamos que facer sempre a través de algún dos concellos. Así, dende a Deputación ofrecen todo o seu apoio económico aos proxectos que vayan xurdindo dentro do Grupo Área Santiago. De momento, a entidade queda constituída con 45.000 euros que aporta cada concello segundo a súa poboación. A capital galega axunta desta maneira 20.000 euros. A colaboración desenvolverase polo de agora no ámbito do turismo, pero non se descarta que se poida dar noutros eidos. E o PSOE compostelán retomou hoxe un tema que xa viña denunciando con anterioridade o BNG. Trátase dos ingresos que tería que ter recibido o Concello por parte da empresa que xestiona o servizo de grúa e hora. A concelleira socialista Marta Álvarez Santullano anunciou que o seu grupo vai pedir ao goberno local todos os documentos precisos para analizar por que o ano pasado non houbo ningunha recadación. No ano 2012, o Concello ingresou polo servizo de grúa e hora 30.000 euros, unha cifra chamativa se se ten en conta que nos anos anteriores a recadación xiraba arredor dos 200.000 euros. Así o explicaba no mes de xullo o BNG, pero as alarmas encendéronse no bloque ao comprobar que o ano pasado non entrou ningún euro nas arcas municipais por parte da empresa que xestiona o servizo Setex Aparqui. Así as cousas, hoxe foi o grupo maioritario da oposición, o PSOE, quen anunciou que solicitará todos os informes e documentos precisos para analizar os datos e chegar ao fondo da cuestión. Para a concelleira socialista Marta Álvarez Santullano, trátase dun problema de xestión do contrato por parte do goberno do PP. O alcalde o que non está contando é que para facer ese prego de condicións, dende a intervención xeral do Concello, se fixo unha memoria e se fixo un estudio de cal era a previsión dos ingresos e, por tanto, tamén dos vehículos retirados nos próximos anos. Cal é o problema? O único problema que existiu neste momento é un problema de xestión dese contrato. E a xestión dese contrato dende o ano 2011 lle corresponde ao Partido Popular. Un contrato cuxa licitación e adxudicación, recordou Marta Álvarez Santullano, está a ser investigada pola xuíza que leva a Operación Pokémon. Pola súa parte, o alcalde afirma que está a ser estudiado o problema, que segundo di podería vir xa do goberno bipartito e da fórmula adoptada naquel momento. Saber se a concesionaria está a liquidar correctamente eses importes ou existe algún tipo de erro ou de incumprimento por parte desa concesionaria, si no seu momento estivo correctamente adoptada a decisión de modificar en medio do concurso a fórmula, puesto que a concesionaria o que argumenta é que coa fórmula modificada, é dicir, coa fórmula que foi, digamos, utilizada para a adxudicación que está recollida no contrato, pois o resultado é que o Concello
pois non obtén os ingresos que tiñamos previsto. Agustín Hernández aclarou que o goberno local non tiña ningún problema en facilitar os documentos que pida a oposición. Non foi este o único asunto ao que tivo que responder hoxe o alcalde, xa que o feito de que o Concello prohibira aos músicos tocar no arco de Xelmírez está a traer cola. Esta tarde estaba prevista unha reunión entre ambas as dúas partes para tratar de chegar a un acordo. Ver músicos tocando baixo este arco de Xelmírez polo que se accede á Praza do Obradoiro dende a Cibechería é unha estampa típica en Santiago, pero hoxe non había música, senón palabras. Os afectados pola prohibición do Concello de tocar neste espazo comentaban esta mañá a situación e que o goberno local sostén que ese punto non está contemplado nas ordenanzas municipais como lugar de actuacións. O Concello de Santiago ten vontade de poder compatibilizar o que é o normal desenvolvemento das actividades que realizanse en calquera punto da nosa cidade, coa actividade comercial, coa actividade residencial e, por suposto, coa actividade turística. En segundo lugar, decir que os músicos que tocaban no arco non tiñan ninguna autorización de acordo co regulamento que temos vixente no noso Concello. Con vontade de diálogo e de atopar unha solución se mostraba o alcalde que tiña previsto un encontro cos músicos esta mesma tarde. Pola súa parte, o grupo de afectados non está disposto a abandonar un sitio que é emblemático, onde sempre se fixo música e que supón un lugar de traballo para eles. A decisión do Concello viría provocada polas protestas do Hostal dos Reis Católicos e do Arcebispado. Por certo que no goberno local felicitábanse polas cifras rexistradas no aeroporto de Lavacolla durante o pasado mes e que, segundo os datos de AENA, a terminal Compostelá incrementou o seu número de pasaxeiros nun 1,4% durante agosto. Esta suba do 1,4% rexistrada en agosto no aeroporto de Santiago supón que a terminal Compostelá encadee 5 meses de incremento nas súas cifras de pasaxeiros. No que vai de ano, este pasado mes, con 236.500 usuarios en Lavacolla, convértese no que acada mellores cifras, segundo os datos apuntados por AENA. Ademais, o aeródromo da capital galega sería o único da comunidade que aumentou as súas operacións nun 3,8%, mentres que en Vigo perdeu un 9,3%, en canto a Voos, e a Coruña un 3,4%. De todas formas, os datos negativos acadados nos 3 primeiros meses do ano no aeroporto compostelán fan que no acumulado baixe un 2,5% en comparación co mesmo período de 2013. Máis cousas, o BNG Compostelán volveu insistir hoxe na construción dun novo edificio para a Escola Oficial de Idiomas. Os nacionalistas non entenden como esta cuestión non quedou pechada no último encontro mantido entre o alcalde e o conselleiro de Educación. Da reunión do pasado mércores entre o alcalde e o conselleiro de Educación saíron dous compromisos claros: a rehabilitación do campanario de San Martiño Pinario e a ampliación do CEIP Monte dos Postes. Nese encontro, Xesús Vázquez deixaba para máis adiante a construción dun novo edificio para a Escola Oficial de Idiomas. En do Bloque Nacionalista Galego non entenden esta decisión e fan memoria para lembrar o procedimento que seguiu este proxecto. O procedimento, quero lembrarvos, que foi en setembro de 2012, cando se aproba en Xunta de Goberno a cesión por parte do Concello de Santiago dunha parcela no barrio de Santa Marta á Consellería de Educación para facer esta demandada instalación. Casi un ano despois, estamos falando xa en xullo de 2013, volve ir a unha Xunta de Goberno unha rectificación de erros daquele acordo de 2012. Pero que teníamos que agardar até marzo deste ano, é dicir, marzo de 2014, casi 2 anos despois, para que se aprobara dun xeito definitivo a cesión desa parcela de uns 6.200 metros cuadrados na avenida de Bilbao, moi preto do actual Centro Sociocultural de Santa Marta. Segundo os nacionalistas, tras a cesión da parcela en marzo deste ano, a Xunta de Galicia tería un prazo de 18 meses para comezar as obras do novo edificio da Escola Oficial de Idiomas. Nese último acordo, ademais, hai unha cláusula que estipula de xeito taxativo que a Xunta de Galiza ten a obriga de comezar as obras nun prazo máximo de 18 meses após a asinatura desa cesión. A maiores deso, como o BNG ten denunciado en ocasións anteriores, nos últimos exercicios orzamentarios, a Xunta de Galiza sempre incluiu partidas específicas para esta obra. No ano 2013, en concreto, había unha partida de 120
129.000 euros dos que se executaron cero, tal e como denunciamos. No 2014, xa como anunciaba tamén o BNG, había unha partida totalmente propagandística de 40.000 euros que hoxe xa sabemos que nin siquiera eses 40.000 euros se van a executar. A Escola Oficial de Idiomas comezou a súa andaina con pouco máis de 1.000 alumnos e 9 profesores. A día de hoxe o centro conta con 59 docentes e máis de 6.000 persoas que siguen os cursos ali impartidos. Os días 16, 23 e 30 deste mes de setembro, todos eles en martes, o Teatro Principal acolle unha nova edición do ciclo de Liez. Este evento musical cumpre 15 anos e céntrase na poesía e na canción. O ciclo de Liez de Santiago cumpre 15 anos, asentado como un certame único, o segundo máis bello de España. Para esta celebración van traer a Compostela a 3 grandes nomes da lírica internacional, dous deles inéditos na cidade. E para celebrar esta edición tan sinalada, nada mellor que o cartel que hoxe presentamos. 3 experimentados especialistas no xénero de recoñecido prestixio internacional. Christophe Pregardien, Laurent Naury e Dorothea Rotzmann. A estes dous últimos poderemos escoitalos por primeira vez en Santiago de Compostela. Cada ano o ciclo de Liez centra a súa programación nun tema. Neste 2014 tocalle o turno a afondar na íntima relación entre a música e a poesía. O ciclo de Liez de Santiago caracterízase pola originalidade a hora de presentar cada ano unha visión diferente do escasamente difundido xénero musical do Liez e a canción de cámara. E co gallo da celebración deste 15ª edición, dirixe a súa atención, centra a súa programación nun tema primordial para entender o Liez, que é a íntima relación entre a música e a poesía, entre o compositor e os seus poetas. O ciclo de Liez desenvolverase os martes 16, 23 e 30 de setembro no Teatro Principal. O prezo é de 8 euros por concerto ou 18 o abono para os 3. O ciclo de Liez é unha boa proposta para o seu tempo de lecer, pero aí teñen outras máis que lles traemos na nosa axenda cultural. Imos xa coas previsións do tempo, unha información que nos achega Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá Galicia quedará nunha zona intermedia entre o anticiclón centrado nas illas británicas e a borrasca do Atlántico. Así haberá intervalos de nubes de tipo alto e apertura de grandes claros ocasionais con néboas matinais en comarcas do interior. As temperaturas non terán cambios significativos e os ventos soprarán frouxos de dirección variable, predominando o réxime de brisas no litoral. O mércores Galicia comeza a quedar novamente baixo a influencia da borrasca con pouco movimento no Atlántico. Así predominarán os intervalos de nubes de tipo medio e alto en xeral e algunhas néboas no interior. Pola tarde podería haber chubascos ocasionalmente treboentos. As temperaturas non terán cambios significativos e os ventos soprarán frouxos de dirección variable en xeral. Durante a xornada do xoves predominarán os intervalos de nubes altas con máis nubes no litoral atlántico. Xa nas horas centrais do día agárdanse precipitacións intermitentes que se irán estendendo progresivamente a todo o territorio. As temperaturas descenderán tanto as mínimas como as máximas e os ventos soprarán de compoñente sur frouxos.
Mañá en Santiago teremos ceos con nubes altas durante toda a xornada. As temperaturas oscilarán entre os 16 graus de mínima e os 25 de máxima e os ventos soprarán de dirección variable. Para o mércores agárdase unha situación similar con ceos nos que predominarán as nubes e os claros, as temperaturas non sufrirán cambios significativos e os ventos soprarán de dirección variable. No xoves agárdase en Santiago ceos anubrados e con algún chubasco a partir da tarde. As temperaturas baixarán lixeiramente e os ventos soprarán do sur. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. E rematamos este espazo, como a todos os luns, cun novo episodio do microdocumental dedicado a San Francisco de Asís. Logo voltamos coa nosa entrevista no Preguntoiro, onde hoxe toca conversar co voceiro do BNG de Compostela con Rubén Cela. Voltamos axiña. Tres conventos de las Rías Bajas gallegas tienen una honda huella franciscana con el punto común de un fraile, Fray Manuel Mariño, que a finales del siglo XIV, principios del XV, instaura en lo que es las tierras de la ría de Arosa y de la ría de Muros, pues lo que es la observancia, es decir, el volver a los orígenes. Con ello van a ser lugares aislados, allí donde se van a ubicar lo que son los franciscanos. Terminarán por estar en Pobra do Deán, en las tierras de Xobre, y allí alzarán un convento del que hoy apenas sí quedan testimonios, quedan muestras. Por otra parte, los encontramos también en Louro, con la misma, digamos que tendencia espiritual, y en Louro harán su convento en un lugar que había sido una antigua ermita dedicada a Santa Mariña Real, y en ese lugar rearán una iglesia y un convento que todavía hoy en día pervive. Y por otra parte, la tercera de esas grandes fundaciones en las tierras de Muros Noia y dentro de ese mismo espíritu, pero ya a principios del siglo XVI, lo encontramos en Noia, en la villa de Noia. Allí pues se hace un convento en el que los marqueses de Villagarcía van a tener una importancia grande en lo que es la fundación de lo que encontramos en su presbiterio, una iglesia muy desarrollada en la que también hay pinturas y por supuesto sepulturas importantes. En definitiva, Pobra do Deán, lo que es Louro y lo que es Noia configuran a finales del XIV, XV, XVI un momento importante del franciscanismo en Galicia.